benvidas a todas, a todos e a todes a este primeiro vídeo de podcast de Outra Vaca no Millo. Por que Outra Vaca no Millo? Pois porque estamos rodeados de contido audiovisual e nós somos un máis. Neste primeiro programa teño o privilexio de presentarvos a gran equipa. Queredes saber quenes son? Pois atento! Elegante, carismático, artista polifacético, prende nunha silva. El é Daniel Ríos. O cerebro da equipa, a que cando fala outorga. Ela é Laura López. Para que os meus fillos Acortando o flow e ritmo anxo da rúa. A MacGyver máis ronchas e a máis agrimosa. Ela é Suba. A expresión outra vaca no millo é unha expresión popular que temos aquí en Galiza que se utiliza, pois, para referirse a unha persoa que obtivo un beneficio adicional. Pero non, a expresión non la copiaron tamén aqueles da Bretaña. Os ingleses, sí, e di algo así como another fit in one's cup, que non sabedes o que dixo, non vos preocupades, por qué? Porque vou dicir na nosa idioma, na nosa fala. Isto quere dicir que outra pluma con sombreiro. E logrou algo que lle beneficia de alguma maneira. A orixe da expresión remóntase a un momento sociopolítico onde a economía de Galicia baseábase principalmente na agricultura e a gandería. O millo era un cultivo importante na rexión e úsase para alimentar o gando. Cando un agricultor tiña unha vaca no campo de millo, a vaca podía aproveitar da colleita e comer o millo. Por tanto, se o agricultor conseguía outra vaca, tería aínda máis beneficio, xa que podería aproveitar máis dunha colleita. E co tempo, a expresión estendeuse fora do contexto agrícola e utilizouse de maneira máis xeral para referirse a calquera situación na que alguén obtén un beneficio adicional ou logra algo que lle beneficia. A expresión similar dos ingleses di algo así como another fish on one cups, que ven a significar outra pluma no sombreiro. Quiero ser más animal que una perra. Quiero darte que facerte guerra. Quieres probar la mi atracción animal. Quieres saber cómo lo fago? Fago lo tradicional. De puntos no ando mal. Vémonos desfilando un moreno. Doite 1000 vueltas, chaval. Ei, unha pregunta. Temos unha pregunta moi sinxela. Ti eres máis de vacas rubias ou de vacas pintas? De rubias. E por qué? Pois porque son típicas da miña terra da Fonsagrada e pois porque me parecen moi bonitas. Bueno, e ti eres de rubias ou de pintas? Falamos de vacas, por suposto. Rubias. E por qué? Home, porque son as máis bonitas. Bueno, teño unha pregunta moi importante que facer. Ti eres de vacas rubias ou de vacas pintas? Pois eu sempre fun de vacas rubias. E por que de vaca rubia? Porque sempre me gustoume as vacas rubias. Na miña aldea sempre había vacas rubias, entonces sempre foi dese equipo. El tamén é algo rubio. ¡Mu! ¡Mu! Pregunta é moi sinxela. Só tes que escoller entre vacas pintas ou vacas rubias. Ti cal prefires? Rubias, E tes que contarnos un pouquiño por qué. porque son as galegas. Sempre porque son as galegas. As pintas son suizas. Dan leite pero non dan carne. E aquí temos que consumir moita carne porque son as galegas e necesitamos que o gandeiro siga adiante e que o rural non morra. Moi boas. Estamos preguntando, ti que eres máis de vacas rubias ou de vacas pintas? Hostia. Boa pregunta, verdad? A ver, pensa un pouquiño. Buah, de vacas pintas. E por que pintas? Porque sí, porque son máis bonitas. Bueno, temos hoxe tamén aquí unha das profes. Ti eres máis de pintas ou de rubias? Eu de pintas. E por qué? Gústanme esas manchiñas que... Ai, as manchiñas, como a min, que veño de manchiñas.
A nosa enquisa non para e seguimos por aquí preguntando: ti eres máis de pintas ou de rubias? Pero de cerveza dices ou de... De vacas a poder ser. De marela son. Vaca amarela, e por qué? Porque miña abuela tiña unha vaca amarela. E como facía aquela vaca? Mu. Pois agora sí que sí, chega o momento de entrevistar a alguén moi especial. Chega o momento de... Pasa, marica, pasa. A expresión pasa marica pasa é comúnmente utilizada en algúns países de fala hispana, especialmente en España e en algúns países latinoamericanos. Esta expresión ten as súas orixes na cultura popular e utilízase para burlarse de alguén que ten medo ou é cobarde. Aínda que non hai unha historia concreta que explique a orixe da expresión, crese que se remonta á época medieval en España. Durante esta época, os cristiáns e musulmáns loitaban polo control da Península Ibérica. Os cristiáns adoitaban utilizar a expresión «pasa, cristián, pasa», para retar os musulmáns a que se enfrontasen a eles na batalla. E como non chegaba a cometerse con musulmáns co tempo, a expresión evolucionou e utilizouse para burlarse de alguén que tiña medo ou non se atrevía a facer algo. A palabra marica é unha forma vulgar de referirse a un home homosexual, pero neste contexto utilízase de maneira xenérica para referirse a alguén que é considerado cobarde ou débil. Aínda que a expresión, obviamente, é obxecto de críticas e controversias debido á súa connotación homofóbica, aínda se utiliza en algunhas rexións como unha forma de burla ou desafío. É importante lembrar que o uso desta expresión pode ser ofensivo e noutra vaca no millo abogamos pola diversidade, a diferencia, a liberdade e, por enriba de todo, o respecto. Moitísimas gracias, Laura. Vémonos nun ratiño e os deixamos escoitando este temazo de Tesa e Vol GZ e volvemos en breves para falar co gran artista convidado de hoxe. Lauriña, nos vemos! Yo tinc l'encanteri, tinc la fórmula de la poció. Altres et subestimen, però en rimes ni s'arrimen, que espavilen, que s'apliquen. Tinc el títol campió, tinc el títol campió, el que de jo, bro, és que no por dinero, que un punyau de sucre se li acosta molta mosca, sol son asco, no pot ser més mec ni fet aposta. Amic, així estic, partint del mic, és partint del mic. Amic, així estic, partint del mic, és partint del... Amic, així estic, partint del mic, és partint del mic. Amic, així estic, partint del mic, és partint del... Bueno, benvido, GZ. Ti sigues utilizando estas expresións ou andas en proceso de utilizar unha linguaxe inclusiva? Pois bueno, eu non me caso poucas veces ou xa nunca emprego esas palabras, de feito, poden decir pasa meu pasa, pois creo que queda bastante incluso máis guapo, máis noso, e a día de hoxe, pois lóxicamente hai que cuidar a linguaxe e intentar tamén utilizar termos que sexan máis inclusivos, lóxicamente. Bueno, supoño e espero que cada vez sexan máis as persoas dentro do rap que fomenten a igualdade e a diversidade sen ter que rimar puta todo o tempo, non? As expresións son expresións, pero tamén no mundo do rap é preciso evolucionar. Imos escoitar as verbas da rúa interpretada polo noso invitado de hoxe, por Vol GZ. Significativo para o cativo que nunca tivo unha razón, motivo para estar vivo, un corazón combativo, significativo, o pasivo fai no activo, de
compartimos cabina co produtor, beatmaker e MC lucense Volguezeta, que leva dende o 2014, nada máis e nada menos que dende o 2014, creando hip hop estilo dos anos 90, con raíces galegas, dende as primeiras maquetas máis underground e creacións de beats ou instrumentais que son noventeiros, pero líricas sociais que promocionan a lingua da nosa terra. Lucas, como produtor, cales foron os inicios ou as orixes do teu proxecto? Pois precisamente polo 2014, a través das inquedanzas persoais e sociais que podía percibir no mundo, pois animeime a darlle forma ás miñas inquedanzas a través de poemas, que logo colleron unha forma máis orientada a un rap e iso, pois, a miña posadolescencia é no que máis estive involucrado, pero despois sí que xa picoume o gusanillo un poquinho en autoproducir eu incluso tamén a miña propia música, non estar collendo bases de internet ou tal, que é o recurso máis habitual inicialmente, e ser eu quen tamén pois explorase ese mundo de facer instrumentais e do que me gustaba a min, e así foi dende os comezos un pouco ata agora. Foi un pouco necesidade porque un que produce e un que fai, que crea e todo, xa vai rodado o traballo ou fuches paulatinamente? Non, realmente foi, o crecemento, a aprendizaxe, mellor dito, foi paulatina, progresiva, lóxicamente, e enriquecedora. E convido que é algo necesario incluso para calquera rapeiro vivir un pouco desas distintas facetas que hai a través de facer unha canción, que non só é rapear ou poñer a voz, senón hai moitas cousas detrás que fan que un tema pois teña calidade global ou teña máis, sexa un tema sen máis. Bueno, si falamos de Volguezeta, estamos falando de hip hop dos anos 90. Bueno, ti neses tempos, 90, nacerías nesa época, non? Así, no meu caso eu son do 95, pero sí, podría decirse que incluso tendo nado nesa época e non vivindo, lóxicamente, pois a época dourada, a Golden Era, que lle chaman aí do hip hop, especialmente en Nova York, pois é un pouco estrano que sexa a música tamén que máis me vive, cando realmente os meus pais non me puñan iso, puñanme rock de Los Ilegales ou Escape, entón tamén é algo que xurdiu pois xa máis nesa adolescencia e que ao final sí que depende moito do que escoites e inda que sexas igual un rapaz criado incluso no 2000, podes empatizar pois con Robert Johnson, con Rick James, aí con estilos de G-Funk, con outros xéneros que ao final eso é a voz da música que é atemporal e da voz que non caduca e que pode motivar tanto un señor de 80 anos como un rapaz de 13. Escoitámoste falar, Volk, é verdade que sempre nos falas de música foránea, pero ti cantas no idioma da terra. Por que ou para que cantas ti, Volk, no noso idioma? Pois mira, eu na adolescencia era a meirande parte quase toda que me relacionaba, eu era castelán falante, aínda que tiven o propósito e propúxeme, a xente que comece a coñecer, vou intentar xa partir falando en galego, que así vai ser máis doado, que ás veces facer un cambio dun hábito é complicado, pero iniciar un novo hábito é máis sinxelo. Entón, neste caso tamén, para ampliar destrezas lingüísticas, competencias lingüísticas, pois, aínda que me saía máis fácil escribir igual en castelán, porque resultaba máis castelán que en galego, pois tamén fixen ese esforzo, que ao principio é máis difícil, pero ao fin e ao cabo fai que logo teñas unha soltura e un dominio lingüístico que che potencia como artista, como en sí, ao final dominas, tens máis recursos lingüísticos, sabes como podes encaixar unha palabra, non só utilizar o recurso do inglés, que é moi habitual no panorama español, senón tamén usar as nosas propias verbas e incluso tamén, máis só da lingua, darlle un enfoque que defenda pois precisamente ao galego e a nosa cultura, coño. Pois nós agradecémolo, porque sí que se poden facer dende audiovisual, dende a música, dende todo o abanico extenso que temos, facer público que se poden facer cousas maravillosas de moita calidade na nosa fala. Bueno, contanos un pouco, Volk, a túa evolución como artista. Empezas no 2014, como foi indo todo o teu camiño?
Pois eso, inicialmente poñéndolle voz sobre instrumentais que collía por aí e facendo, bueno, tamén algún bolo co meu compañeiro Mario, que tiñamos o grupo, temos eso, Tinta Rebelde, movíamonos aí e temos actuado por distintos sitios de Galicia, pero logo, pois, incluso un pouquiño antes da pandemia, que tamén foi eso, un feito pois, de impacto para moitas artistas, pois aí xa potenciei máis o de facer instrumentais, entón xa non é que non escriba tantos, senón que o que necesito expresar, pois o sintetizo a través das instrumentais, e esa foi a evolución de simplemente rapear, agora combinar un pouco as dúas cousas ou potenciar máis tamén o instrumental para colaborar con rapeiros e rapeiras aquí do Estado español, digamos. E se falamos de Volk do ano 2014 e falamos do Volk do ano 2023, 9 aniños aí de diferencia, que se mantén daqueles inicios? Pois mantense... boa pregunta, verdade? Podría manterse, supoño que, ainda que parcialmente, a esperanza, non? Que se pode perder un pouco, igual que a inocencia co paso do tempo, pero eu sigo mantendo e logo tamén a ilusión de facelo ben, sabes? Porque xa non é de facelo, que pode ser máis a perspectiva inicial, pero xa valorabas facelo ben, pero agora que se mantén e querelo facelo ben. Xa sexan poucas cousas ou tal, pero que este orgulloso para toda a miña vida, e iso di moito xa. E das letras, Volk, da letra, da temática, hai unha evolución, hai un cambio, ou podemos decir que se mantén? Neste caso, a nivel de temática, se amplías vivencias, amplías temáticas, é lógico, e canto máis especia tes, pois mellor, pero bueno, logo despois sí que ampliei máis ben recursos, digamos, que non soamente, o sea, te basas en destrezas básicas, senón que amplías aí novos recursos, novas métricas, novas formas de rimar, aventuraste eso, a probar incluso eso, diversos recursos. Perfecto. E Volk, que proxectos temos xa para compartir con os nosos queridos amigos e amigas e amigues? Que temos por aí? Que proxectos podemos facer públicos? Pois, así a nivel de traballo concreto con algún artista modo EP tal, non podería adiantar realmente nada, pero a nivel de singles, pois sí que seguirei aí colaborando con diversas persoas de España, galegas, así que véñense máis bombas. Pois quedámonos con esas promocións que van vir en futuro, e espero que compartas con nós, e se te parece, vamos a escoitar, porque temos un tema que sei que lle vai gustarnos a nosos queridos públicos, e así que escoita e despois nos falas dos que tema. Pero vas a por dedicarme unas barras. Bloqueo emocional, por eso no expreso. Me fui de mi barrio para no acabar muerto yo que opreso. Sleeveless, tú también sientes el peso. Se quieren por la bolsa y se matan por el queso. Problemas gordos por amor, por panoja. Escapando de mí mismo hasta que me coja. Una vida entera en la cuerda floja. Esto es por mis primos, me ando en la Cruz Roja. Mis barras a la plancha, las tuyas son fritanga. Tu grupito solo están las buenas. Bueno, porque estamos escoitando un temazo teu. Como se titula? Este tema é Sleepless, que ten aí un videoclip e forma parte de 27003 Blues, que é un traballo que saquei en novembro de 2022 con Dario C, un rapaz e rapero tamén desta cidade, co selo Fume Records, e que, bueno, son autotracks que se plasman a través, o sea, a perfección con este son deste tema e que, bueno, que recomendo a todas que escoitedes. Bueno, se falamos de propiedade intelectual, ti como produtor, que nos dirías, Volk? Pois, bueno, é un tema curioso, como te dixen ao comezo, eu comezaba usando bases de internet e aí o tema de licencias, de permisos, pois era algo no que eu era ignorante e descoñecía e bueno, penso que lóxicamente é importante registrar os teus beats, porque hai moita xente que colle un beat e rapea e logo monetiza, e o que fixo o beat, que ao fin e ao cabo considero que é máis dun 50% dun tema, pois non ve un duro, digámoslo así. Entón é algo que hai que coidar, podes utilizar marcas de auga, etcétera, etcétera, como por exemplo fotógrafos e tal, o sea, é algo que nos afecta a todas as creadoras de contido, propio, debuxantes, diseñadoras, etcétera. Entón,
Que opino? Pois considero que hai que realmente estar precavido porque eso, nunca sabes igual en que pode chegar e logo tamén coa xente que trates pois chegar a acordos pactados, consensuados para evitar tamén problemas e entendéndonos e falando, o sea, non vai haber problemas por lo menos a pequena escala e iso opino así en xeral. Pois encántame a tua opinión e eu quero compartir con todos, con todes e con todas esta opinión miña. Grazas, Vol Gueceta, por estar con nós esta mañán. Foi un placer terte como invitado. Sei que a nosa compañera Susana gozou muitísimo deste podcast porque é moi fan túa. Amigos e amigas, teño que decirvos que vamos a despedir como se merece a Vol Gueceta, porque ca súa música e o seu estilo noventeiro demostrou ser un dos beatmakers con máis repercusión de toda Galiza e traspasando incluso os lindes, como dicimos aquí na nosa terra, os marcos da nosa comunidade, grazas a ti por a rapeiros e a rapeiras como Tesa, da de Valencia, da parte do Mediterráneo, que tamén colaborou contigo e puxo esa lírica, as túas bases que acabamos de escoitar neste programa, así que, Lucas, grazas de todo corazón por estar con nós en outra Vaca no Millo. Nos vemos máis veces, vale? Ata outra. Ata a próxima. Xente. A loguiño. As a matter of fact, cause I never hesitate to put a fool on his back. E con este temazo, What's My Name de Snoop Dogg, damos inicio ao noso top 5 do hip hop dos 90. Snoop existiu tanto tempo que adiante da súa carreira temperá, ás veces dase por sentada. Era unha superestrela absoluta. O home adecuado, no lugar adecuado e no momento adecuado. Os seus vídeos son algúns dos mellores da época, a parte na que se transforma nun can é o momento máis épico dos vídeos de hip hop da época. E agora sí, comezamos a lista con número 5, un clásico que todas coñecedes. Wop, wop, ese o son da policía. Wop, wop, ese o son das bestas. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound. Como fai que supervisor e oficial soen como a mesma palabra é literalmente xenial. E non só o que profunda nela non rompe o esquema desa rima perfecta. Unha métrica e un himno das rúas e dos barrios máis empobrecidos que se viraliza para o resto das clases sociais gracias á película Attack the Block. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. Sí, papá. Sí, voy de camino al cine. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Agora, o top 4 temos a Ice Cube. 0% drogas, 0% violencia, 0% nudez e 100% puro talento. Súbele un poco. Un dato curioso é que sempre tocaba este tema ao final dos seus concertos para que a xente poidese acolgar despois dun concerto totalmente gangsta. But didn't dig out, finally got a call from a girl I wanna dig out. Hooked it up for later as I hit the dope, thinking will I live.
Hey, y'all going to the picnic today? Yeah, thought you knew. Hey, no! What up? One, two, three into the four. Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the door, ready to make an entrance, so back on up. Estamos escoitando o noso Top 3. A canción foi seleccionada polo Salón da Fama do Rock and Roll como unha das 500 cancións que deron forma ao rock and roll. A revista XXL nomeouna a mellor canción de hip hop da década. En xuño de 1994 foi reeditada nalgúns países europeos. Digger the bitch, I have to find a contraceptive. You never know, she could be earning her man and learning her man, and at the same time burning her man. Now you know I ain't with that shit. Os míticos Criss Cross, aqueles rapaces dos petos do revés, samplearon fortemente Nothing But a Jit Down no seu sinxelo de 1993, I'm Real. A canción Get It Up de Stig de Shocker utiliza o coro nunha forma reelaborada. E agora chegamos ao número 2 da nosa lista de hoxe, cun tema que aínda nos pon a pel de galiña. Esta é unha clase maxistral de montaxe. 21 cancións diferentes mesturadas e superpostas nun único tema. Un tema totalmente inesquecible e moi poderoso. E por fin, rematamos xa este ranking. Chega o momento máis importante, chega o momento do top 1 da nosa lista de hip hop dos 90. Agora sí, escoitade ben, porque esta é unha tribu chamada Kes. Podo pateala? Kick it? Yes, you can. Can I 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 kick it? Can I kick it? Pois sí, o número 1 desta lista non é nada máis e nada menos que Can I Kick It? Para todos eses que non lles gusta a música grotesca, onde se escoitan palabrotas ou maldecir, esta é a nosa recomendación de hoxe. Nos vemos no próximo programa. Hasta loguiño. Really good on the rhythm rug. If you feel the urge to freak, do the jitterbug. Come and spread your arms.